Ola, son Estrella da Asociación Cultural Andarela de Sanxenxo e o día 23 imos facer o roteiro das Servas de San Xoán. Entón, agora a nosa amiga Silvia, que escribeu o libro Silvia Domínguez Torrado, que escribeu o libro das Servas de San Xoán, vai nos explicar como fai ela o seu cacho. Ola, boa tarde a todos e gracias á Asociación Andarela por esta invitación. E nada, eu só quería dicirlle que disfruten moito da xornada, indo recoller as serviñas, que gracias por usar o meu libriño. Eu de todas maneiras aquí marco 7 básicas e despois as que eu lle boto a maiores. Teríamos por neste caso Hipérico a erva de San Xoán como erva principal. Teríamos o fiuncho como aquela que nos vai librar do mal de ollo. Teríamos tamén a erva luísa para o mal de amores, non vos olvidar nunca botarlle un pouquiño. Teríamos a xesta, que é a que vai barrer aqueles malos espíritus ou aquelas malas vibracións que poidan aparecer no noso cacho. O fento macho como planta protectora e a malva tamén para abrandar o carácter ácido da xente, é dicir, da xente que vayamos a lavar a cara con el. E como último o romeo, moi utilizado en Galicia e utilizado como planta purificadora. Despois no libriño explico máis características, pero eso serían as 7 básicas. Acordaevos que o número 7 é un número máxico, por iso as 7 son as básicas, e sería coas augas das 7 fontes, se sodes capaces de atopalas, porque na actualidade é un pouco complicado. Pero esas 7 ervas con esas 7 fontes xa teríamos o noso cacho. E a maiores, pois, según a zona, lle ides a botar, se non ides a velo cando faledes con máis xente, que cada persoa, según sexa dun lado ou outro, vai ter unhas serviñas distintas para botarlle o cacho. Acordadevos tamén de ir a recollelas antes da véspera, é dicir, antes do solpor, é dicir, antes de que se meta o sol ese 23 de xuño, porque despois xa veñen os demos e as bruxas a facer as maldades. E acordarse ao día seguinte de lavar a cariña mirando o sol, polo oriente, nunca dentro da casa ni mirando por un espello. E tampouco non olvidarse que esa agua está bendecida, bendita, sexa polo orballo, sexa por San Xoán. Non se tira, botadea nunha zona, en macetas, nun xardín, na horta. E guardad as serviñas para queimalas na fogueira do ano seguinte, ou faced un fumario, aquí non explico no libro, un fumario como un incienso máis gordo, para fumar a casa cando vexades que fai falla. O máis importante aquí, manter a tradición, pôr en valor a esas aboas e bisaboas que mantiñan por tradición oral esta tradición e aprender a valorar e a querer as nosas tradicións para protexelas un pouquiño máis. Así que aproveitades e queredes, ide coas persoas maiores, ide cos nenos e disfrutade dunha xornada máxica e dunha noite máxica como é a noite de San Xoán.